surdiu dunha idea de entre colegas e tal, de formar un grupo. Xa facía tempo que nos coñecíamos no ámbito da música e tal. Facer un pouco unha idea diferente de grupo, ¿no? Usando o rock e mesturándonos coa música tradicional. Dimos o primeiro ano un concerto solo en Vilanova. Eso lo actuamos no verán por temas de estudios e tal. Ano pasado dimos 4 ou 5 conciertos. Este ano temos tamén outros 4 ou 5 programas. A instrumentación temos violín, gaita, trompeta, guitarra, baixo, batería, percusións, pito pastoril. Dependendo do tema, variamos un pouco a instrumentación. O timbre dos instrumentos que utilizamos pode dar unha sonoridade tirando ao celta, ao folk, ao violín, coa gaita. Despois, cos instrumentos como a guitarra, baixo, pues, vamos ata o rock, ou coa trompeta pode dar un toque máis de ska. Probamos diferentes estilos. Bueno, pues no verán do ano pasado, grabamos unha pequeniña maqueta na casa de miña rúa, de feito, onde ensayamos ali, así, made in feito na casa. Nada, presentamente levámonos do concurso do Intercéltico, pues a verdade que, joder, contaron con nós, seleccionaronos, a verdade que foi un placer ter esta oportunidade de tocar no Intercéltico, porque é un paso adiante. Xa te digo, sobre todo, iso, valorar o traballo, que a xente valore, en este caso, do Intercéltico, o traballo feito na casa, porque casi que o facemos todo nós buscamos nosos concertos, nos gravamos as nosas cousas, moitas veces hai que levar o noso sonido e telo que poñer ti, entón, pois, a verdade é que é un placer e aprendemos continuamente con isto, e iso que máis orgulloso nos sinte, é que se fixe un festival como Intercéltico en ti, pois, sí, pois, bueno, temos isto, agora temos unha maqueta que gravamos nos mesmos, unha maqueta made in feita na casa, e a partir de ahora, o objetivo, bueno, seguir crecendo, pensamos, quizáis, cara o ano que ven, a 6, 12 meses vista, igual un pouco menos, non sabemos, pois gravar un disco de estudios un pouco máis longo e tal, temas agora mesmo temos bastantes, de feito, bueno, estamos tocando como, sei, 14 temas nosos ou así tranquilamente, é dicir, poderíamos ter para facer un disco mínimamente longo, e si, é un dos objetivos, quizáis, para seguir crecendo e conseguir chegar a máis xente.